Pois eu son Andrés, nacín en Teo e agora estou estudando aquí en Lugo na Facultade de Veterinaria. Dende pequeno miña nai sempre me falou en castelán, tamén porque súa nai lle falaba en castelán, entonces un pouco esa esa continuación, pero sí que é certo que o resto de familia de miña nai falaba en galego e a min sempre me quedou esa espiniña de, pois me gustaría falar galego, como falaba meu bisavó tamén. Pero bueno, coa costumbre de falar sempre en castelán, pois mantíveme hasta que en cuarto da ESO ou por aí fixen unhas amigas que falaban en galego, que eran galegofalantes de toda a vida, e como que me animei e ese ano costoume un pouco, pero en primeiro de bachiller xa empecéi como máis concienciado a falar casi todo en galego e tal, e estou moi contento, a verdade. O resto de ámbitos da miña vida en galego, menos no que é na casa. Cóstame porque teño a costumbre de falar con miña nai e miña familia en castelán, pero bueno, cada vez falamos máis en galego e un pouco estoulle contagiando un pouco ao resto. Unha deste grupiño de amigas que falaban en galego, unha delas leva desde pequena vinculada á cultura, baile e música tradicional, e agora, cando cheguei á carreira, ela agora é a miña compi de piso e dixen, pois igual me animo, tal, e levo 3 anos xa bailando e tocando a pandeireta tamén, e eu creo que tamén me axuda moito a manter o galego e incluso aprender pois palabras novas e cousas da nosa cultura que a veces non coñeces, pero que non se coñecen porque non se aprenden, pero que están dentro da nosa cultura e das nosas cantigas e iso encántame tamén. O galego é a nosa lingua, e a verdade que é unha lingua moi bonita e animoos moito a que se unan a este carro de falar este tren, hai que collelo de falar en galego, porque unha vez que empezas eu creo que, é como moitas outras cousas, que te enganchas e que é difícil salir.